Bueno, é inexplicable que o Partido Popular e o propio Feijóo, que ademais reclama transparencia noutras institucións, se negue a vir á Cámara que representa aos galegos e as galegas para dar explicacións ante os feitos que investiga esa comisión de investigación, que van desde analizar como se está beneficiando a empresas vinculadas a altos cargos do PP ou a xestión de algo tan importante como é o Hospital de Vigo, que ten un sobrecuste de 470 millóns de euros. Nós creemos que esta é unha actitude incomprensible, que estamos ante unha deriva antidemocrática do Partido Popular que non se permite que os máximos responsables que teñen que ser investigados acudan a esa comisión de investigación. Vos imaginadevos un xuízo no que o máximo acusado non aparece a comparecer, no que non se permite que comparezan testigos ou que non se permite a peritos que podan acceder a ese xuicio. Sería incomprensible e teñen dereito tanto quen acusa como quen é defendido. Sin embargo, no Parlamento de Galiza temos unha situación no que o que é de sentido común non pasa e hoxe temos unha comisión de investigación que promoveu o BNG co veto do PP, no que o BNG non puido propoñer ni unha soa proposta para vir a comparecer e non se acepta ni un só documento dos que nos solicitamos. Isto é unha fraude á democracia, á cidadanía, eu creo que unha falta de respeto ao funcionamento democrático que, insisto, preocúpame que despois de tantos anos de gobernos do Partido Popular pensen que as institucións son a súa finca particular, porque estamos nunha deriva antidemocrática e nunha falta de respeto ao conxunto da cidadanía.